O nacionalismo galego sempre soubo enfrentar cada período con propostas acaídas para a situación. E niso estamos hoxe, en buscar as canles e a práctica política que favoreza un maior peso social e electoral do nacionalismo e un papel cada vez máis determinante no presente e no futuro da nosa nación. Porque hai algo que non cambia cos tempos e é que Galiza necesita o nacionalismo. No acto tamén tomaron parte a responsable local da formación, Mercedes Pimentel, e o alcalde Adolfo Muiños, quen aludiu á necesidade de seguir reivindicando o legado político de Castelao. Evidentemente non se entende, o noso país non se entende Galiza sen o legado inxente de galeguistas como Bóveda ou Castelao, impulsores do autogoberno desde as orixes nesas irmandades da fala que estes últimos anos conmemorábamos o seu centenario. Berce de galeguismo, berce de nacionalismo e de conciencia de país, das que asiña nacerían as asembleas nacionalistas e sería o xerme do futuro partido galeguista onde Castelao e tamén o noso veciño Manuel Antonio nun primeiro momento estivo presente como membro desas irmandades. O acto rematou como é costume coa tradicional ofrenda floral ante o busto do histórico galeguista, baixo os acordes do himno do antigo Reino de Galicia.